Ola, bos días a todos e todas, bos días como sempre, Ribeira. En esta dación de contas nos que nos sentimos na obligación de informar a todos os ribeirenses de medidas que creemos que son do seu interés. Interés que tiña a Policía Local onte, pois intentando poder levar adiante a súa labor nun momento que tan difícil é pois facer cumplir as normas cando realmente dependen da vontade individual de cumplilas, non? Onte hubo pois visitas ás playas, a outros lugares como as autocaravanas para comprobar o cumplimento desta fase primeira. Había que facer 8 requerimientos de persoas que eu creo que podemos considerar como ilóxico non poder disfrutar ca cantidade arenal que temos de a playa e de tomar o sol, pero así está, así debémoslo cumplir e así debemos respetar pois o confinamento todavía de moita xente que está a cumplir cas normas. Pídolle a xente que siga con esa responsabilidade que está mostrando en todo o momento e que creo que é mayoritaria. Por outra parte, recordar que hoxe empezou a funcionar a zona azul, que inda que vaise a facer un cumplimento digamos laxo da normativa en canto a xente non este suficientemente concienciada de que xa está en funcionamento, pois vamos, como antes decía, a permitir, digamos, excesos considerando que podan deberse á falta de conocimiento, pero iso vai a durar moi pouquiño, polo tanto, xa aviso de que o que é a zona azul está de novo instaurada por 90 minutos. Continuamos co reparto de material, un reparto de material en estas fases que creo que é moi importante. Temos repartidos ao comercio máis de 200 mamparas de protección, creo que é unha cantidad importante que durante esta semana, polas peticións que se habían feito xa polo registro, vai a chegar ás 250, pero que en pantallas de protección facial levamos máis de 1100 repartidas desde o comenzo da pandemia a todos os sectores que se foron incorporando, como as máis de 40.000 mascarillas que se teñen repartido entre a población. Creemos que estamos facendo o esforzo que todos os grupos demandamos para intentar axudar aos que teñen o perjuicio máis grande, que son todos aqueles que se viron afectados por lo que é o parón da actividade económica. Falando de paróns e falando de volver a poñerse en funcionamento, decir que estamos preparando xa para o mércores o que no Concello se poda entrar pola porta principal, con salida pola porta traseira, donde habrá indicacións de por donde se debe circular para intentar evitar pois cruces de persoas, donde xa estará en funcionamento o que é digamos o arco tanto de toma de temperaturas como de desinfección de os ciudadanos que entren no Concello, tanto para a súa propia protección, que é o máis importante, como para a máxima seguridade dos funcionarios municipales, seguridade que queremos ter tamén en todas as instalacións municipales e que se está preparando cos dispositivos tamén de marcas no chan o que é a próxima entrada de a biblioteca xa como un lugar onde se poda adicar ao estudio. E falando de traballo é o que temos en deportes nun momento difícil. A piscina na vamos a abrir basicamente porque a norma e protocolo permite un uso tan solo dunha persona por calle, entonces estamos a falar de 6 personas á hora, o cual é dificilmente sostible e sobre todo ca cantidad de asociados que ten o pabellón. Se a iso lle unimos que non se poden utilizar vestuarios nin ducharse ali, fai prácticamente imposible en este tipo de instalacións telas abertas. O que sí que vai a estar aberto en esta primeira fase que comeza o día 25 é o estadio de atletismo, non? Donde cas medidas e protocolos oportunos xa se poderá entrenar. E de outra forma o que estamos traballando tamén para que, como ben saben, o polideportivo da Fieiteira veremos se extensible a outros polideportivos, pois se poda dividir o que é en 3 gracias ao que son as cortinas divisorias con espacios cada unha de aproximadamente 400 metros para adicar o que é a bike, é dicir, o spinning, bicicleta, etc. Por outra parte, outra zona o que é
cardio e unha terceira zona que é para as actividades xa con monitorado, non? En este caso vamos a empezar o día 1 e sobre todo por non perjudicar o que son a actividade dos gimnasios municipales que teñen decidido empezar ese mismo día. Por lo tanto, eso é o que vamos a facer. E por último, decir que lle teño remitido esta mañán a todos os grupos políticos do Concello o que é o borrador cas aportacións de todos os grupos que quixeron participar ao Plan Reactiva Ribeira. Un plan no que pensamos e esperamos poder pechar este mércoles en reunión na que tamén están novamente invitados e por enésima vez todos os grupos municipales deste Concello, aos cuales, e sobre todo os que quixeron participar ca súa aportación e ca súa presencia, e agradezco unha vez máis a súa boa disposición a xuntarse e confrontar ideas, máis ben aportar ideas, e creo que é un documento que marca un antes e un despois nas relacións de o Concello co que é o sector productivo de Ribeira, co que é a súa ciudadanía. Polo tanto, a todos eses grupos, moitas gracias, espero a chega de outros máis grupos, como temos invitado e falado con grupos de fora da corporación municipal e como outras asociacións como a de empresarios e outras que teñen participado tamén cas súas propostas na elaboración deste plan. Así como decía, e así acabo, espero que o mércores podamos aprobar. Polo demais, o momento é o do sentidiño, así que xa sabedes, arriba Ribeira, ánimo a todos, xuntos vamos a conseguir, arriba Ribeira. Que también nos gusta mucho. No me gusta ir a